nestes 15 anos un montón de actividades, porque con todo isto, mira que non facíamos. Por un lado as tiñamos divididas en actividades comerciais e actividades de sensibilización. Aí, moi bien, como profesionales. Nas comerciais, claro, facíamos pro tema da tenda e logo sair á rúa, poñer stands en diferentes cidades, en as feiras, moitas feiras, en colexios, para dar a coñecer os produtos, porque claro, unha cousa é que fales de cousas do terceiro mundo, pero se enseñas o café, xa se entra de outro xeito. E logo o tema de sensibilización. Sí. Charlas en colexios, un montón, charlas a asociaciones, máis. Logo viñera xente para aquí, produtores. Esas foron experiencias moi bonitas. Cando viñan os produtores, porque era como un achegamento xa das realidades que eles vivían e como o comercio xusto tamén lles estaba axudando, non? Contaban de primeira mão e era a xente de Ecuador, a xente de Chile, de Nicaragua. Cando viñeran as rusas aquelas de Mama 86 dos transxénicos, cando foran os encontros Goretti, Paz ali Alemania, que se fixeran moi boas migas ca xente. Sí. E un montón de charlas asociadas tamén con colectivos, non? Porque tamén cousas que fixéramos coa Asociación pola Paz e toda esta... O Día do Comercio Xusto foi un punto importante na plaza para toparse con todas as asociacións de Lugos, para salir á rúa todas xuntas. Nos empezamos no 95 e o 96 estábamos facendo o Día do Comercio Xusto en maio. Sí, en maio, Día Europeo. E creo que éramos as primeras organización de comercio xusto no Estado español que organizaba o comercio xusto conxuntamente con outros colectivos que non eran de comercio xusto. E ali unhos caballetes e unhas cafeteras e un radiocasete para poner... Que non nos paraba nada, non? Y flautas. Desde que comenzamos non se coñecía para nada o ámbito do comercio xusto, nin en moitos casos aspectos do consumo responsable, o tema da soberanía alimentar, non chegaban a plantexarse dentro do debate ou dentro da reflexión. O que sí estamos a ver é que tras eses 15 anos de sensibilización e de traballo coa sociedade no ámbito local que temos, sí temos descoberto e demostrado que moita xente ten de alguma maneira xa chegado a entender o que significa o comercio xusto, o que significa o consumo responsable e, sobre todo, unha aposta directa que a tenda de comercio xusto, que dentro do mercado podemos de alguna maneira poñer un exemplo de que se poden facer prácticas comerciais de outra maneira, mantendo os criterios de comercio xusto de solidaridade. O resultado desa colaboración é que hoxe en día son moitas as persoas que comparten a visión e filosofía da Cova da Terra de todas as formas posibles que permite a asociación. Bueno, persoas relacionadas coa Cova da Terra son moitísimas, porque temos por un lado socios que nos aportan un diñeiro para permitirnos traballar, facer actividades e demás. Temos voluntariado que aporta moitísimo traballo para todas estas seccións que temos, desde o centro de documentación, por exemplo, que necesita clasificación, unha serie de cousas, as actividades, organizar charlas, organizar cursos, apoio cando sacamos, digamos, a tenda á rúa para que a xente a coñeza. Todo iso ten apoio de voluntariado. Logo, además, temos tamén unha figura máis vinculada coa tenda, que son os asociados, que nos aportan un diñeiro mensualmente por adiantado, desa forma apoian o proxecto, e eles ese diñeiro logo gastan na súa compra, non lles costa nada, digamos, e ademais teñen un pequeno desconto nos produtos da tenda, e a asociación lle é un apoio importante para poder adquirir os produtos. Bueno, levo máis ou menos 5 anos sendo asociado da Cova, porque aparte de desenvolver proxectos de desenvolvemento onde se precisa, pois sempre busco o que é un consumo responsable, non? Tanto dende o punto de vista social, medioambiental e de localización. Do tema de un consumo responsable socialmente, pois preocupa o tema do comercio xusto, o tema de que se compre directamente ao produtor e non que pase por mans de multinacionais onde son as que ganan o diñeiro. Créase un ambiente onde o produtor cobra un salario xusto e ten unhas condicións laborais xustas.
Despois, dende un punto de vista ambiental, pois tamén, claro, a cova pois vende moitos produtos ecolóxicos que non só repercuten na túa saúde, senón que tamén no medio, que indirectamente volven a repercutir na túa saúde, non? E tamén podo comprar logo produtos galegos de calidade que noutros sitios é raro poder comprarlos. Son unha sociedade de consumo e normalmente fago a compra da semana ali en produto fresco, en produto enlatado, compro cousas de comercio xusto, porque é unha cousa que me gusta moito o comercio xusto, porque sei que detrás do comercio xusto hai familias que viven dignamente, que eses ingresos revisten en educación para os seus fillos, polo tanto, pois, hai consumos moi a gusto. Gústame moito a cova porque compran a produtores locales, polo cual isto tamén me interesa moito, porque teñen cousas de comercio xusto, e tamén é unha cousa que me gusta moito polas reunións que hai ali sociales, pola calidade humana, é unha das cousas que máis destacaría da cova. O traballo da cova pareceme moi interesante porque é máis cercano que nas cooperativas que hai en Francia, que son moito máis grandes, e o traballo social e de convivencia é moito maior aquí. Hai unha biblioteca, hai cousas que xa non existen, que existían antes nas cooperativas francesas e que agora non. O certo é que nestes 15 anos, ademais de dar multitude de traballos e quebradizos de cabeza aos seus integrantes, supuxeron un tempo onde o crecemento persoal, os sentimentos de humanidade e compromiso, ademais do compañeirismo, serviron como catalizadores para loitar por un presente e un futuro máis xustos e con menos desigualdade.